benvidas todos e todas a este Salón de Plenos da Deputación de Ourense para este acto solemne de entrega da Medalla de Ouro da provincia de Ourense a Carlos Casares. Abrimos este acto coa interpretación de Ourense o Lonxe a cargo da Coral de Ruada, que neste ano 18, o 5 de outubro, convertirase en entidade centenaria. Cumprirá 100 anos a Coral de Ruada. Cando queira. Bailei, sí señor, dime con que bailaches, bailei con meu amor. Camiños que me levan lonxe pra Ganalopa, listura de noites e lúa na rúa vaga, galegos que celebran o bere que nas terras, celebran a música do mellor refrán. Cando chega Ourense, Villa Ponte moi baixinho. Se non fora por Ourense, non sería Río Miño. Bailaches, non bailaches, bailei, sí señor, dime con quen bailaches, bailei con meu amor. Galicia ten unha porta, a botiña do Ourense. Galicia ten unha porta, a botiña do Ourense. E os camiños que dan nela pasan todos por Ourense. E os camiños que dan nela pasan todos por Ourense. De Ourense son alidexe, nas borras soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na fonte o meu corazón. De Ourense son alidexe, nas borras soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. O Santo Cristo e a ponte, e arrugas coa súa cintura. O Santo Cristo e a ponte, e arrugas coa súa cintura. Son as tres cousas de Ourense que me levan a amargura. Son as tres cousas de Ourense que me levan a amargura. De Ourense son alidexe, nas borras soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. De Ourense son alidexe, nas borras soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. Cando miño chega Ourense, non vai a ponte un piquiño. Cando miño chega Ourense, non vai a ponte un piquiño. E a pasar polo ribeiro canta ledo e leve viño. E a pasar polo ribeiro canta
Parabéns a Coral de Ruada. Graciñas. Seguimos co desenvolvemento do acto e corresponde neste intre a laudatio a Carlos Casares a cargo do poeta e presidente do Pen Clube de Galicia, don Luís González Tosar. Cando queira. Moi bons días, señor presidente do Goberno Provincial de Ourense, señores deputados provinciais, señor alcalde da cidade de Ourense, señora delegada da Xunta de Galicia, señor presidente da Real Academia Galega, demais autoridades, amigos e amigas. O primeiro é o agradecemento e o segundo é tomar conta para que non ocorra como lle pasaba a un ilustre ourensán que citarei e que é inexcusado citalo a don Ramón Otero Pedrallo, que por pasarse de tempo tiñan que turrarlle pola chaqueta. Espero que Xavier Casares non teña que chamarme esa atención. Fun amigo de Carlos Casares durante 30 anos. Creo que esa é a razón pola que o presidente da Deputación e a familia Casares Berg, que son os seus fillos e o seu irmão, escolléronme para hoxe louvar ao querido e inesquecible amigo que se foi tan cedo e que tanto sentimos todos. Galicia enteira sentiu a Carlos Casares. Por lo tanto, obrigado é que agradeza a presenza hoxe do Grupo Socialista nesta Deputación, porque a súa correcta asistencia ao acto enchenos de orgullo a todos. Carlos Casares foi deputado independente galeguista nas listas do Partido Socialista na primeira legislatura democrática e autonómica. Por lo tanto, beizón. Pensei moito nesta intervención, deille voltas a bodo e decidín non facer un repaso pola vida de Carlos Casares porque, modestamente, no ano 1990 contribuín a eso, tutelado polo propio Carlos, por suposto, cun artigo, cunha entrada no tomo 31 da gran enciclopedia galega ou gallega, poden ler vostedes nas dúas versións, que é a entrada Carlos Casares Mouriño, da que modestamente, repito, fun autor naquela altura, no ano 90. A entrada de Carlos Casares na enciclopedia quedaba lonxe, o C é das primeiras letras, como sabedes, polo tanto, el pediume que me encargase desta biografía, desta síntese biográfica, que ten 6 columnas, polo tanto, é visible a bondo, é fácil de atopar, para quen queira, claro. Non tivo sorte Casares cos seus biógrafos, penso eu, é a miña opinión. Por lo tanto, de momento, aínda pode haber ese gran biógrafo, eu non podo facer máis que algunhas achegas desde a miña condición sempre de amigo e de ter pasado con el moitísimas horas.
En todo caso, quero comezar con un texto que se chama De viaxe, un texto meu, que se chama De viaxe con Casares. Non é que queira darlle a esta laudatio un carácter didáctico, nin de profesor, nin de lectura de comentarios de texto, pero creo que a mellor honra que se lle pode facer a un escritor é deixalo falar, e lelo. Polo tanto, este texto chámase De viaxe con Casares, é moi breve. Entre as moitas viaxes que fixemos xuntos, a que mellor lembro agora durou 9 días, do 22 ao 30 de setembro de 1989. Tratábase da nosa primeira comparecencia como membros do PEN Internacional no 54 Congreso de Escritores organizado a medias entre canadianos en Toronto e quebecuás en Montreal. Casares, aínda que semellase o contrario, era un viaxeiro moi organizado. Trataba de aproveitar todo o tempo, incluídas as esperas. Nada de botar unha cabezadiña, ler algo, sempre e, sobre todo, falar. Mais que ninguén pense en temas chumbizos e eruditos. A conversa con Carlos resultaba sempre amena e entretida. E de aí para arriba, ata a máxima altura, o que el denominaba no seu relatorio historias cómicas. Daquela era imposible reprimir as gargalladas. Disfrutábamos tamén con xogos que inventábamos ad hoc. Por exemplo, situábamos cómodamente no lugar central do aeroporto, por onde pasaba moitísima xente, e procurábamos a persoas parecidas a escritores e a personaxes ilustres de Galicia. Mira, mira, non te perdas a don Ramón Otero Pedrallo. Ai, sí, o do sombreiro negro, cuspidiño. Pero voltemos a aqueles días inesquecibles no Canadá. Na primeira noite, xa no hotel, hospedados, cádranos fronte por fronte do Toronto Star, un edificio enorme onde se alberga o periódico no que Hemingway, que enviou a Hemingway como enviado especial nos anos 20 a Europa. Logo, xa no transcurso do Congreso, a ledicia de confirmarmos a presenza de Nélida Piñón, a quen non coñecíamos. A brasileira galega, que todos sabemos agora dela, era completamente allea á nosa literatura e á nosa cultura. Era unha filla da emigración. Un personaxe ao que Carlos lle colleu moitísimo cariño foi ao poeta paraguayo José Antonio Bilbao, que sentou connosco o primeiro día no hall do hotel e que despois xa non se separou. Acompañado dun nepalí, o entrañable Prajas Raj, que non falaba máis lingua que a súa, pero que compartiu todo o tempo con nós aquela andaina e con laios e acenos solidarizábase co bo do paraguayo porque perdera a súa maleta, a valixa, e non a recuperou ata o último día cando xa non lle cumpría. Por lo tanto, entre estas figuras e outras ilustres figuras da literatura, fomos forxando unha amizade verdadeira con xentes de moi diversos horizontes literarios que despois foron grandes amigos de Galicia. A Montreal fomos nun tren
no que 500 de escritores chegaron á cidade e nada máis baixar xa formaron un lío tremendo para hospedarse e atopar o seu acomodo. Carlos increpou en francés o organizador, foi unha das veces que vin a Carlos cabreado, crispado, como decía él, e obrigouno a que nos aloxara no hotel no que estaban dúas mulleres encantadoras, dúas grandes escritoras, a brasileira Lidia Fagundes Tellez e a portuguesa Anna Hatterley. Cando collemos o avión de volta en Toronto, Carlos, con a súa expresividade tan peculiar e tan exacta, contestoume cando lle dixen: que che pareceu todo isto? Un puro disparate. Polo tanto, deixando falar a Carlos, que é o que realmente protagoniza hoxe este acto, quero vos ler unha marxe. As marxes de Carlos, as marxes de Casares, son un xénero literario en sí. Un xénero literario ao que teño que manifestar aquí a miña satisfacción, o meu agradecemento, os meus parabéns, beizóns todas a Editorial Galaxia por recopilar todos eses tomos. Faltan algúns, díxome Gustavo Adolfo Garrido, informoume de que hai algunhas marxes, as anteriores ao período no que foron diarias, non? Que foi realmente o período en que Carlos Casares foi un escritor popular, que costa moitísimo traballo converterse nun escritor popular. Esta é a historia dun coello, Edi Casares, no ano 93. Estiven en Ourense para asistir ao Congreso sobre Eduardo Blanco Amor e aproveitei tamén para participar nunha tertulia de amigos, un pequeno recuncho de sabiduría humana que queda na miña cidade natal, onde o tempo aínda é un ben dispoñible para ser empregado sen reservas no prazer incomparable da conversa intrascendente. Falábase dalgúns pesados moi coñecidos, sobre todo dun que ten a teima de agarrar aos incautos nos cruces das rúas e a quen os meus contertulios consideraban responsable de moitos catarros e pulmonías. Durante as horas que permanecín de cháchara cos amigos, cheguei á conclusión de que un tema que se tratou no Congreso, a capacidade de Ourense para inspirar relatos e tantos e tan bons escritores, non ten nada de extraño. Abonda con escoitar a xente nas tertulias para comprobar a riqueza narrativa que aínda pervive na memoria da cidade. Volvín para a casa cargado de historias. Pero antes de dormir, puiden ler unha máis no xornal. A unha señora da Merca asaltárona de noite na súa casa e levaronlle os aforriños que tiña. 40.000 pesos guardados nunha arca para pagar o seu enterro. O ladrón ía vestido de coello, un detalle tan insólito que poidera facer pensar nunha visión alucinante da pobre muller asaltada, pero que confirmaron varios veciños que o viron fuxir. O toque final da perfección narrativa é que o coello levaba rabo e todo. Por lo tanto, Carlos Casares, grande mestre dun xénero que despois
se deu en chamar, cando el xa tiña dado mostras máis que brillantes da súa eficacia, o microrrelato, ten eses innumerables tomos a disposición de todos. Eu gustaríame que alguén, temos no país xente preparada para isto, que alguén recollese, xa están recollidos, perdón, que alguén lle puxese a esas marxes un estudo preliminar profundo, un ensaio, no que, alén do que se leva escrito sobre a súa novelística, porque a novelística non vai por un lado e a obra xornalística por outro. É un todo en Carlos Casares. Carlos Casares é un estilo propio, é un modelo. El falaba moito do modelo do escritor. El ten o seu propio modelo. Por lo tanto, Carlos Casares non é unha estrela fulgurante no ceo da Galicia literaria. Carlos Casares é un presente, non é un fulgor que pasa e xa non volve. Carlos Casares está acuñado xa na nosa literatura e é imprescindible, repito, a pesar dos grandes esforzos e da dilixencia da Real Academia Galega e de outras institucións durante todo este ano que pasou, que foi dedicado a súa memoria, principalmente a súa memoria, non tanto a súa memoria e a recuperación da súa obra, que é moi importante, digo, foi un labor moi importante, pero tamén debemos de encararnos, todos temos ese compromiso, coa análise, coa profundidade do escritor. O coleccionista, o contador de historias, o cidadán impecable, o home comprometido co seu, o galego comprometido, o ourensán comprometido co seu país, creo que xa foi analizado, foi estudiado, diseccionado, visto desde diversas perspectivas e desde diversos ángulos, pero agora compre que vayamos ao cerne da súa obra, a súa novelística, a súa obra narrativa inmensa nas marxes, que sobre todo quero poñer o énfase nesa maneira de narrar tan peculiar de Carlos. Carlos tivo unha vinculación estreita e pouco, unha vinculación total, absoluta con Ourense. Eu escollín, xa para rematar, un texto del que escribiu diante miña, facíao con moita frecuencia. Chegaba a hora de mandar a colaboración á voz, á marxe, e entonces, ali onde se encontrara, pois, escribía. Que se chama Consello para Antón Tobar. Este Consello para Antón Tobar foi escrito despois dunha larga conversa telefónica entre Antón Tobar e Carlos Casares, da que eu fui un testigo, na casa de Vilariño, na que o poeta, nun momento de baixón, como se di agora, pois reclamaba o auxilio de Carlos, que era o seu editor e o seu gran amigo. Tiveron unha gran amistad. Entón, Carlos, nada máis colgar o teléfono,
escribiu o seguinte: había tempo que non tiña noticias de Antón Tovar, un dos poetas galegos máis importantes deste século, que desde hai anos vive retirado en Ourense, á marxe do mundo literario, metido dentro de sí, atormentado por Deus, pola morte e polo comunismo. Gardo como se fose un tesouro, primorosamente encadernado, un dos libros de poesía que máis me conmoveu de todos cantos lín ao longo da miña vida, El tren y las cosas, que se publicou alá a principios dos anos 60. Nunca entendín como unha obra tan fermosa, escrita coa sabedoría dun corazón ardendo e coa emoción dunha cabeza vixiante, non figura nun lugar de honor no panorama da poesía española contemporánea. Unha proba de que a literatura, lamentablemente, non se rexe só por criterios de tipo cultural. De cando en vez, cheganme noticias do poeta. Acababa de falar con el. Agora sei que acabou un diario disposto xa para a imprenta. Nel arrasa con todo, incluído el mesmo, a súa historia persoal, a súa familia, os políticos e todo canto ferve no seu interior, sempre avivecido por un lume devorador. Parece o incendio daquel bosque que queimaron accidentalmente el e o periodista Julio Jimeno hai anos, preto de Ourense, e que os levou ao xulgado. Segundo se desprende da lectura do diario, Tovar segue sendo comunista á súa maneira, como segue sendo relixioso, aínda que estea enfadado con Deus. Eu, se me vise metido no seu pelexo, non me preocuparía tanto por esas cousas. Está claro que ten asegurado un lugar no ceo, en sitio preferente, pois o inferno xa o pasou en vida, torturado ao longo de 80 anos. Contáronme, sen embargo, que ten unha señora ucraína na casa, encargada de coidalo. Polo visto, cando baixan a tomar café, Antón leva debaixo do brazo un libro de Lenin. Unha cousa que pon nerviosa a pobre da muller, farta de comunismo, que viviu moi de preto. Se o amigo me permite un consello, diríalle a Antón Tovar que non faga máis eso. A ver se vai perder o ceo por asustar a unha pobre alma inocente. Con este consello, co convencemento de que aquí hai persoas que trataron, e que quixeron, e que leron a Carlos Casares, quero rematar desexando que este escritor inmenso que tivemos a sorte de que fora de pura cepa ourensán, de que fora un dos homes de máis diálogo, de máis convicción e de máis sacrificio, que tivo que cruzar e tivo que transitar por desertos que non veñen ao caso, pero que sí que os sufriu e que el non merecía, pois perdure. A mellor maneira de que un escritor perdure é lelo. Esa é a miña recomendación. Moitas gracias. Moitas grazas, Luís González Tosar. Corresponde agora a lectura do acordo plenario da concesión da medalla a cargo do deputado de Cultura, don Manuel Doval. Cando queira.
Moi bons días. Señor presidente da Fundación Carlos Casares, demais membros e familiares de quen hoxe dedicamos este solemne acto. Distinguidas autoridades, sería longo enumeralas a todas, e representantes de institucións, é un verdadeiro honor contar cunha presenza tan numerosa e tan significativa. Coral de Ruada, compañeiros da Corporación Provincial, amigos, amigas, gracias por estar todos hoxe aquí, na institución provincial. Gracias, señor presidente, por haberme designado para instruir o expediente de honra para a concesión da Medalla de Ouro da provincia a Carlos Casares, un dos persoeiros máis importantes do século XX. Non só pola súa obra, que tamén, senón por bon e xeneroso, e por levar como facho a nosa lingua e a nosa terra, nai. Expediente de honra a Carlos Casares Mouriño. O que suscribe, nomeado instructor das dilixencias conforme sinala o Regulamento de Honores e Distincións da Deputación de Ourense, co obxecto de conceder honras a favor do insigne escritor ourensán Carlos Casares Mouriño, ten a ben informar o seguinte, que por providencia do presidente da Deputación don Manuel Baltar, con data 18 de maio de 2017, dispuxo que se levara a trámite o expediente de honra para a concesión de Medalla de Ouro da provincia, como homenaxe desta ao insigne escritor ourensán Carlos Casares Mouriño, coincidindo coas homenaxes recibidas en todo o territorio galego no ano das letras galegas 2017. Conforme ao capítulo 3 do Regulamento de Honores e Distincións da Deputación, nomease instructor do expediente ao deputado Manuel Doval e secretario deste o asesor de Política Cultural don Aurelio Gómez, para indagar en cantos méritos concorren nesta persoa, tanto nos aspectos vitais, no seu compromiso con Ourense, na súa dimensión cultural e tamén na súa destacada implicación social. Publicouse o oportuno anuncio no Boletín Oficial da Provincia, no xornal A Región, así como na páxina web da Deputación, para recoller testemunho dos veciños, entidades, concellos ou asociacións, coa finalidade de incorporalos ao expediente e así referendar os méritos deste intelectual tan comprometido coa nosa provincia. Recibidos innumerables escritos de adhesión a tan xusta proposta do presidente da Deputación de Ourense, correspóndelle agora á Corporación Provincial en pleno honrar para imperecedoira constancia a transmisión a futuras xeracións a memoria dun home tan querido e admirado. Decláranse así feitos probados. Algúnas persoas desenvolven a súa carreira estritamente ligados á poboación que os viu nacer, e a súa actividade trascende fondamente os límites da nosa provincia e contribúe a fomentar o coñecemento desa poboación a niveis insospeitados. Este é o caso do ourensán Carlos Casares. Carlos naceu en Ourense o 24 de agosto de 1941, trasladándose aos 4 anos a vivir en Xinzo de Limia, onde o seu pai exercía como mestre. Foi o territorio da Limia o que marcou nesos primeiros anos de xuventude unha importante influencia que se manifestou ao longo de toda a súa vida. Ese ambiente rural, en permanente contacto coas súas xentes, empapouno de sabeduría popular que posteriormente aparece reflectida nas súas obras. O contacto coa natureza, a proximidade coa ampla familia que tiña na zona, pódese decir que lle facilitaron unha infancia feliz, a que foi incorporando outras afeccións como foron o fútbol, a radio, a fabricación manual de xoguetes en miniatura, o cine e a lectura. Aqueles espléndidos veráns ao aire libre complementábanse co cru inverno, onde a paisaxe familiar mudaba e transformábase moitas veces nunha escena ao redor do lume das cociñas tradicionais na que xurdían longos faladoiros cheos de historias de familias. Amigos e criados nas que non faltaba o humor ou o misterio e que marcou unha pegada innegable na literatura de Carlos.
Posteriormente, para seguir coa súa formación, Carlos incorporouse ao seminario de Ourense por influencia da súa familia materna, que vivía intensamente o catolicismo. Foi precisamente no seminario onde Casares iniciou como escritor publicando o xornal El Eberno, do que se declaraba director e único xornalista. Esta etapa no seminario foi decisiva para descubrir a súa faceta de incipiente escritor, xa que nos típicos traballos de redacción, as de Carlos, adoitaban ser as máis destacadas e as que posteriormente se lían en público. Isto animouno a fisgar na amplia biblioteca do seminario e a devorar canta literatura podía. Nos veráns en Xinzo seguía con esa ambición lectora e neste caso a biblioteca da vila podía acceder a outro tipo de literatura máis liberal. Nos seus anos mozos e xa en Ourense entrou en contacto co grupo cultural máis importante da cidade, no que estaban Arturo Lezcano, Risco, Prego de Aguiar, Antón Tobar, ao que fixo referencia a Don Luís, Xaime Casada, Acisclo Manzano, Xaquín Lourenzo, Conde Corval, todos eles moi influentes, e que nos faladoiros habituais, nos que se xuntaban en distintos cafés da cidade, loaban a brillante forma de escribir que xa manifestaba o mozo Casares. Nos anos 60, trasládase a Compostela e alí entra en contacto con outros grupos culturais liderados por Ramón Piñeiro, o que o leva a significarse en movementos estudiantís do ámbito galeguista. A amizade cada día máis intensa con Piñeiro vai no marcando neste sentido e signifícase moi activamente en accións culturais que contestan ao franquismo. Nesta mesma etapa compostelá, Casares segue reafirmando a súa faceta literaria e, tras unha breve experiencia poética, publica no ano 1967 Vento Ferido, libro de relatos juvenís. Séguenlle un conto para nenos, A Galiña Azul, co que gaña o premio O Facho. Posteriormente, unha novela, Cambio en tres, e seguéndolle Xoguetes para un tempo prohibido. Os oscuros soños de Clío, Ilustrísima, Os mortos daquel verán, Deus sentado nun sillón azul, Un país de palabras ou O sol do verán, cos que consegue importantes premios, como os da crítica dos anos 1976, 1996 e 2002. A intensa faceta literaria de Carlos Casares complementouse tamén cunha ampla relación de obras de literatura infantil, como biógrafo, ensayista e traductor ao galego de importantes obras da literatura universal. Toda esta ampla relación coa literatura galega leva a ingresar no ano 1977 na Real Academia Galega, sendo seu membro máis novo. Destaca tamén en Casares a relación intensa coa prensa escrita, primeiro desde as páxinas de La Región de Ourense e posteriormente en La Voz de Galicia, onde os seus artigos diarios convocan milleiros de lectores, sorprendendo por ser dos máis lidos do xornal. Xa na etapa de ensinante e na provincia de Pontevedra adquire unha posición máis implicada política e culturalmente ao redor de determinados intelectuais do grupo editorial Galaxia. Isto leva a que no ano 1992 sae elexido deputado ao Parlamento de Galicia como galeguista independente dentro da lista do Partido Socialista. Nesta etapa maniféstase unha das grandes condicións personais de Casares, o seu espírito conciliador e de consenso, recoñecido nalgúns debates de acordos que conseguiron a unanimidade do Parlamento. Esa característica foi sempre algo que todo o mundo destacou de Carlos Casares. Un home que sempre sumaba e que como filosofía de vida tiña por encima de todo o seu espírito construtivo. No ano 1995, o seu gran amigo Ramón Piñeiro propono como presidente de Galaxia, cargo que desempeña ata o seu falecemento, etapa na que acadou unha importante modernización
da estrutura da editorial. Xunto con esta editorial dirixe tamén a revista Grial. Coincidindo que algunhas das súas obras son traducidas ao castelán, entra en contacto con outros autores de fora de Galicia, con frecuente presenza en actos literarios, incluso a nivel internacional, o que lle leva tamén a presidir o Pen Club de Galicia, no ano 1996, o Consello da Cultura Galega. O 9 de marzo de 2002 falece de forma prematura, pero a súa implicación cultural, a súa obra literaria e a súa pegada persoal, o seu carácter conciliador, fan que Carlos Casares siga vivo en toda a xente da cultura, e por iso este ano das letras galegas, o ano 2017 que xa pasou, dedicado ao noso admirado autor ourensán, achegou Galicia, encheu Galicia de merecidos recoñecementos para que perdure a súa memoria en todos nós. Considerando, pois, que as meritorias circunstancias persoais e profesionais que concorren no escritor Carlos Casares Mouriño, recollidas nos informes e manifestacións recibidas nas adhesións achegadas á Deputación de Ourense, en este caso, como instructor deste expediente, considero que son determinantes para avaliar as grandes calidades que honran a este persoeiro, e é de obrigado deber desta Deputación promover esa exaltación dos seus fillos ilustres que dedicaron a súa vida e as súas actividades a prol do noso desenvolvemento tanto cultural, artístico, musical, social como económico. Que sentado este principio básico, este instructor ten a obriga de investir de eficacia xurídica o desexo desta institución, fiel representante da nosa provincia, conferíndolle a Carlos Casares Mouriño as honras previstas no noso regulamento. Polo exposto anteriormente e vistos os artigos do Regulamento de Honores e distincións da Deputación de Ourense, o instructor ten a honra de formularlle á Corporación Provincial a seguinte proposta. Como homenaxe da provincia de Ourense ao destacado intelectual ourensán Carlos Casares Mouriño e de conformidade cos artigos 1, 7, 9, 10 e 11 do Regulamento de Honores e distincións da Deputación de Ourense, otorgarlle a título póstumo a medalla de ouro da provincia como homenaxe e recoñecemento do noso pobo a toda unha longa traxectoria cultural e social marcada polo seu carácter conciliador que forxou na súa etapa máis ourensán. Elevarlle a presente proposta ao Pleno da excelentísima Corporación Provincial para a súa aprobación se procede. Ourense, 10 de novembro de 2017. O instructor Manuel Doval. O Pleno da Corporación Provincial, na súa sesión ordinaria do día 24 de novembro de 2017, adoptou por unanimidade o acordo de otorgarlle a título póstumo a medalla de ouro da provincia a Carlos Casares Mouriño. Nada máis e moitas gracias. De seguido vamos a facer entrega da medalla de ouro da provincia a título póstumo a Carlos Casares Mouriño.
Ten a palabra Jocan Casares Berg. Moi bons días a todos. O meu papel aquí é, basicamente, o de agradecer este inmenso honor que se lle outorga ao meu pai. Quero agradecer primeiro os presentes, olvidareime de algunha autoridade que está, pero espero me disculpen. Quero agradecer ao presidente da Diputación, os alcaldes de Ourense, de Xinzo de Limia, os representantes do Goberno da Xunta de Galicia, diputados no Congreso, presidente da Real Academia Galega, presidente da Editorial Galaxia, que tamén vin por aí, o secretario da Corporación La Voz de Galicia. Reitero as millas desculpas para que me esqueza. Por suposto, agradecer á Corporación e a todos os seus deputados que aprobaron por unanimidade este expediente, o deputado de Cultura polo expediente que elaborou, a Luís González Tosar pola súa laudatio, a miña familia, especialmente o meu tío, que me pediron a min que fixera esta intervención, e, por suposto, o presidente da Deputación, que é unha persona que está claramente empeñada en que o meu pai se lle fagan todo tipo de honores e se lembre a súa figura. Non só nos honores que se lle fan ao meu pai, senón incluso na colaboración coa Fundación Carlos Casares, que preside o meu tío, que fai que se podan facer moitas cousas en torno á figura do meu pai nesta provincia, e mesmo, acabamos de cerrar un acordo para facer un premio que eu creo que lle gustaría moito ao meu pai, porque en vez de ser un premio que premie, valga a redundancia, unha trayectoria dunha persona consolidada, vai estar pensado para xente nova, xente que está empezando, xente que ten talento e que é creativa, que algún día serán personas moi importantes e que nos queremos reconocer eso cando ninguén o fai, cando son todavía novos. Algún fallaremos e quizás non acabe sendo todo destacado que nos gustaría, pero estou seguro que algúns deses premiados, os longos dos anos que dure este premio, serán xente extraordinaria e que terá moito que facer por este país. O último agradecemento vai á cidadanaría de Ourense, aos ourensanos, porque, ao fin e ao cabo, son os que fan posible todo isto. Estaba pensando onte, cando tentei preparar un pouco o que quería dicir hoxe, na xente extraordinaria que deu esta provincia. A xente simplemente que estuvo ligada ao meu pai dunha maneira ou doutra. Pensaba en Curros Enríquez, pensaba en Otero Pedrallo, en Risco, por exemplo, autores dos que o meu pai foi biógrafo, Blanco Amor, un escritor que foi amigo de meu pai. Citáronse ora os amigos que meu pai tuvo nos anos que estuvo aquí en Ourense, os poetas, artistas. É realmente un lugar que contribuiu dunha maneira esencial á cultura galega. Non se pode entender a cultura galega nin Galicia, sin Ourense, obviamente, pero ademais dun xeito extraordinario, é destacado, é algo que destaca, é algo que se dice moitas veces. E eu pregúntome se iso son xente extraordinaria nun contexto ordinario ou se son producto eles mesmos dun contexto extraordinario, digamos, dun lugar diferente. Para isto, pensei que o ideal sería un pouco preguntarlle ao meu pai que opinaría sobre isto. Acordeime de algunha cousa que me contou e que, por certo, creo que tamén está recollido, se non me acordo mal, nalgún destes artigos de La Voz de Galicia que ora, como xa se dixo aquí, están recollidos nun libro publicado pola editorial Galaxia. E venme á cabeza un de tantos personaxes dos que falaba meu pai, un compañeiro que tuvo no seminario aquí de Ourense, que era unha persona con unha dificultade extraordinaria para estudiar. Non lle resultaba nada fácil memorizar cousas. El tiña a veces de compañeiro de estudio e desesperaba porque repetía unha e outra vez a mesma frase. Podía estar sentado e decir
Cristóbal Colón descubriu América. Quen descubriu América? Cristóbal Colón. E repetía, Cristóbal Colón descubriu América. Quen descubriu América? Cristóbal Colón. Isto, repetido durante horas e horas, era algo que podía resultar exasperante, pero era a única técnica que tiña, pero era un desastre, porque logo, cando lle preguntaban a lección, dicía cousas como Cristóbal Colón puso sitio a Viena, e cousas similares. Ou unha vez dixo nunha clase de ciencias que o corazón estaba composto por 4 paredes musulmanas, outro disparate similar, ou algo que hoxe en día igual non podería parecer tan políticamente incorrecto, pero que nun seminario dos anos 50 en Ourense debeu ser chamativo. Un día explicando nun calendario do Domum onde aparecía un sacerdote de cor, un sacerdote negro, se preguntou a este mismo alumno quen era aquel, el dixo sin dubidar que era Adán. Meu pai atopouno moitos anos despois, paseando por Ourense, e dixolle que se fixera carpinteiro, que era unha profesión porque o meu pai tiña unha gran querencia. O meu avó foi un carpinteiro, eu creo que bastante bo, ademais de mestre, e o meu pai, bueno, fixo cousas en ebanistería, quizás escribía mellor que traballaba a madeira, pero, bueno, desde logo lle interesaba e lle gustaba. Enseguida se interesou polos seus traballos, pero o personaxe este díxolle que, bueno, que lle iba daquela maneira porque lle solicitaran, un dos encargos que tuvera era que lle fixera un carro, pero lle saliu un armario. O meu pai sorprendeulle, pero, bueno, dada un pouco a trayectoria do seu amigo, pois, bueno, tomouno como algo relativamente normal. Só uns días despois atopouse con outro amigo que tiñan en común e indagoulle un pouco pola súa vida. E dixolle que, bueno, que eso de facer armarios encargándolle carros, que eso era unha coña, porque era un carpinteiro excelente, que lle fixeron os traballos magníficos na súa casa, pero debía ser un tipo coñón, modesto, pero o que máis lle sorprendeu non foi eso, non é que fora un gran carpinteiro que lle fixo unha estantería para a súa biblioteca magnífica, senón que, cando rematou, lle pediu se podía facer algo para el, o favor que lle pediu se lle podía deixar unha edición que tiña na casa da Divina Comedia. Ben, que quero dicir con isto? Ourense é un lugar donde a xente salen escritores, salen artistas, hai un montón de xente extraordinaria, pero probablemente sexa o único sitio do mundo onde un personaxe como este que definía meu pai pase o seu tempo libre lendo a Dante. Ademais, é un lugar onde as súas persoas máis destacadas, máis ilustres, se lles fan homenaxes e se empeñan en que sexan aínda máis coñecidas, e eu creo que hoxe é un exemplo de todo isto que digo. Pois, reitero as miñas gracias e non teño nada máis que añadir. Moitas grazas, Xavier, Jocan, Cristian, Luís, autoridades e representacións. Toma prestada Bieito Iglesias, o narrador ourensán, titán das letras actuais, no comezo do seu extraordinario libro O Ouro de Ourense, unha cita doutro mestre da palabra, tamén noso, Eduardo Blanco Amor, quizáis o meirande da súa xeración, xunto con Álvaro Cunqueiro, que define o propiamente ourensano como a capacidade de non permanecer durante moito tempo na gravidade. Entendendo por tal unha visión do mundo na que o humor e a ironía, acabamos de escoitar unha boa mostra, a rexouba sana e intelixente priman sobre calquera outra actitude. Ese carácter afable e divertido, narrativo e cordial, que pode chegar ao seu sumum, o estado pándigo, cando o interlocutor resulta un solemne finchado ou un impertinente, sería, sen dúbida ninguna, o clima, o ton preferido por Carlos Casares para este acto. Partamos, pois, da bella idea que calquera referencia a Oriente leva consigo, implícito, un metal precioso e cotizado,
tamén o máis brillante e atractivo, o ouro. Desa maneira, Ourense, terra aurífera, manancial de saúde, prodixio da natureza, fondura da tradición, sempre atenta á vanguarda, son unha mostra, a revista La Centuria, publicación inconformista e inadaptada onde a Saxa celebramos o seu centenario o pasado ano, Ourense posúe cualidades que conforman unha peculiaridade innegable, o ourensanismo. Algo que sempre estivo aí, que levamos connosco onde queira que vayamos, que non inventou ninguén por conveniencia política, social ou cultural, que nada ten que ver co chauvinismo, contra o cal estamos xunto con Erich Fromm, nin co localismo insolidario que tampouco partillamos. A ourensanía non é produto da casualidade, pertence ao ámbito dos sentimentos. Por iso, a meirande parte das preciosidades aurienses téñense arrincado no monte furado das letras, son pevides áureas arrastradas polo Sil e o Miño, peneiradas por expertas e fermosas maus aureanas. Falamos dunha realidade concreta, da continua presenza de autoras, claro que as temos, e da categoría e altura de Filomena Dato, poeta e adiantada feminista, das irmás Pura e Dora Vázquez, pioneiras da literatura infantil, de Olga Gallego, a primeira muller que entrou na Real Academia Galega, só por dar algúns nomes, e de poetas, novelistas, ensaístas, xentes do teatro, en definitiva, espíritos libres e creativos que ao longo dos séculos teñen convertido Ourense, o de dentro e o de fora, a ourensanía enteira, nun fulgurante mundo literario. Así, Ourense, denominación medieval de Alfonso X o Sabio, que aprendeu galego en Maceda, marca recuperada por Xosé Luís Méndez Ferrín na súa maravillosa prosa e lírica, a Oria, e o Ourantes de Vicente Risco, narrador satírico inigualable, os moitísimos ourenses que xiran arredor de Don Ramón Otero Pedrallo, a universal Auria de Eduardo Blanco Amor, o Serenou do dramaturgo Manuel Guede, e outros tratamentos prodixiosos que lle debemos, por suposto, a Carlos Casares, a Alfredo Conde, a Luís González Tosar, aquí presente, Chus Pato, Xosé Carlos Caneiro, Francisco Fernández Naval, e voces tan novas, talentosas e de actualidade como as de Alba Cid e Celia Parra. E é que a boa literatura, segundo William Faulkner, empapa certos territorios cunha chuvia imperceptible e anégaos coa capacidade líquida e única de recuperar mitoloxías, de fantasear, dotando esas xeografías con historias e imaxes que deslumbran, resistentes ao paso dos anos, perdurables. Ese é o fenómeno que queremos destacar, que reclamamos. Iso é o que pasa en Ourense dende que nos impuxemos a obriga de impulsar o noso. Non porque sexa noso e nos pertenza, porque só así contribuímos mellor á defensa do piar desta nación cultural, o idioma de Galicia e a súa expresión máis nidia, a literatura propia. Carlos Casares, magníficamente caracterizado hoxe e aquí na súa dimensión humana e na capacidade do literato, foi, o meu modo de ver, e como teño dito nalgúna outra ocasión, un ombudsman. Un escritor, creador de linguaxe, un cidadán cun compromiso firme co seu país. Casares non escatimou esforzos cando tivo que mediar para resolver conflitos. Fixo convencido e desde a razón, con sensatez, nunca impondo nin anatemizando, buscando solucións pactadas, chegando a consensos que permitisen avanzar na difícil tarefa de dotar a Galicia das institucións das que carecía. Ese foi o gran mérito de Casares, asentar os alicerces da convivencia democrática, o que el, xunto con Ramón Piñeiro, consideraba mellor e máis útil sen atender a provocacións e delirios extremistas. Carlos non foi un intelectual dilectante vaidoso con ansia de poder. Aceptou responsabilidades para abrir camiños e ofrecer posibilidades, non para acaparar e exercer o dirixismo pexa grave da cultura. Resulta, pois, curioso que o termo sueco ombudsman, con antecedentes históricos escandinavos, empregado na actualidade en inglés, francés e a meirande parte das linguas do planeta, por suposto tamén en galego, teña máis alá da significación administrativa como defensor do pobo un carácter máis profundo, moi acaído á personalidade e ás ideas de Carlos Casares. Refírome a valores que compre recuperar mediante un diálogo fluido,
flexibilizando rixideces moitas veces ridículas, ensinando a escoitar e a razoar, evitando coa forza da palabra conflictos irreparables. Debo rematar este acto amistoso e verdadeiramente fraterno agradecéndolle á familia Casares Berg e á Fundación Carlos Casares a súa boa disposición e colaboración permanente co Goberno provincial que me honro en presidir. Froito dese entendemento, por exemplo, é a publicación en forma de libro do número monográfico que a revista Raigame lle dedicou no seu día a Carlos Casares. Todas e todos teñen a súa disposición un exemplar dese Carlos Casares 1941-2002, legado dun escritor publicado pola Deputación de Ourense. Estamos en 2018 e todos os anos serán, para esta institución, anos de Carlos Casares. Casares non rematou en 2017, esténdese, vela aí a súa forza. Por iso, decidimos fixar a entrega da Medalla de Ouro da provincia unha data como a de hoxe, 9 de marzo, na que hai 16 anos que nos deixou físicamente quen permanecerá para sempre, grazas á súa personalidade, traxectoria e obra, na memoria colectiva dunha nación cultural como a nosa. Moi agradecido pola súa presenza nun acto que vai moito máis alá do cultural. Este é un acto de compromiso. E aproveito para continuar fornecendo o compromiso desta institución coa nosa identidade e con algo tan sensible e importante, por suposto, tamén o era para Carlos Casares, como a nosa condición de pobo emigrante. Por iso anuncio públicamente por parte do grupo de goberno que encabezo que presentaremos no próximo pleno desta Corporación Provincial a adhesión ao manifesto pola defensa e porvir do Centro Galego de Bosaires, publicado íntegramente no xornal El Correo Gallego o pasado día 7 do corrente mes. Consideramos que esta provincia, afectada, sensibilizada e obrigada desde sempre coa nosa diáspora, non pode permanecer allea á grave situación pola que atravesa a institución símbolo da galeguidade no mundo. Os ourensanos estamos hoxe co Centro Galego de Bosaires e faremos todo o posible para contribuir a unha solución digna. Nós non podemos esquecer que aquela centenaria mutualidade, moito máis que un sanatorio, foi o motor que mantivo acceso ao facho da democracia e da identidade de Galicia en momentos moi difíciles que superamos xuntos. Os de acolá e os de acá. Seguiremos unidos. O primeiro convidado ás xornadas patrióticas que o Centro Galego de Bosaires organizou arredor do Día de Galicia en xullo de 1945 foi don Ramón Otero Pedrallo, ourensán, que volveu a ser invitado tamén polo Centro Galego en 1959. E un dos últimos, en 1985, sería Carlos Casares, que actuou de mantedor das devanditas xornadas do Centro Galego da capital arxentina, viaxando na compañía da súa esposa Cristina Berg. Entre unha e outra data, destacadas personalidades da Galicia territorial estreitaron ano a ano os vínculos con aquela Galicia ideal, así denominada por Castelao. Co exemplo de Carlos Casares e coa lembranza dos milleiros de mulleres e homes desta terra, destacados e humildes paisanos, que co seu traballo axudaron a erguer e a engrandecer a que segue a ser casa común de todos os galegos, a máis de 11.000 kilómetros de distancia, encarámonos o futuro con confianza. Cremos en Ourense e cremos en Galicia. Señoras e señores, viva Carlos Casares, sempre Carlos Casares, Medalla de Ouro da provincia de Ourense. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. E xa para rematar este acto vamos a escoitar coa solemnidade debida o himno da nosa provincia, o himno de Ourense, Ourense no Solpor, a cargo da magnífica e centenaria coral de Ruada. Moitas grazas.